A beira do mar, en Combarro, formando parte dunha das imaxes máis características das Rías Baixas, ou terra dentro na zona montañosa dos Ancares compartindo espazo coas Pallozas. Os hórreos forman parte dende hai séculos da paisaxe e da historia de Galicia ligados á conservación das colleitas. Débese ao potencial que tiña no seu momento pois o millo. E o millo non solamente representaba alimento para os animais, senón tamén para as persoas. De pedra, de madeira ou mixtos, con distintas formas ou tamaños, sós ou agrupados en eiras. A variedade que atopamos é tan ampla como os nomes para referirse a eles: hórreos, cabaceiros, canastros, piornos. Estímase que en Galicia hai ao redor de 30.000. Algúns tan singulares como o de Araño, en Rianxo, ou máis longo con 37 metros, ou o de Carnota, recoñecido como Monumento Nacional. Na Merca atopamos a maior concentración de hórreos de España e a segunda de Europa, despois da de Lindoso en Portugal. Son 34 canastros, máis un que só vai as patas, serían 35, que no ano 57 hacia os 60 pois empezáronse, este era un monte veciñal, empezaron a traelos para aquí porque empezáronse a fer os camiños máis anchos, porque despois dos carros viñeron os tratores, empezou a vir xa maquinaria agrícola, aínda que pequena, foron traendo 5 ou 10 e así, hasta mediados dos 70, eu acordo a traer un dos últimos, era un moi neniño, acordo a traelo, traíano a hombros aí uns cuantos homes, aquel canastro que está aí. Que pasa? Que a partir do ano 90, máis ou menos, a agricultura, como todos sabemos, aquí pois desapareceu, casi o 100%, e entonces pois síguenos tendo moito cariño, pero non se utilizan, salvo un par deles. A falta de uso fixo que o conxunto tivera que ser restaurado xa polo menos en 2 ocasións. É o patrimonio que temos que cuidalo. É dos nosos pasados, tuvo a súa actividade e agora ten outra. Unha actividade ligada ao turismo como testemunhas silenciosas doutro xeito de vida e costumes. Xa non só o patrimonio dos canastros, senón todo o que conleva, o que era a agricultura do millo, supuxo facer kilómetros e kilómetros de levadas, dúcias e dúcias de muiños, entonces, bueno, o patrimonio é inmenso. Avión conta con máis dun milleiro de canastros, a maior parte do século XVIII e XIX. Contamos con 93 agrupacións de canastros, cello con maior número de agrupacións de canastros significativos. As familias máis pudientes construían o canastro nas fincas lindantes á súa propia casa. Cando isto non era posible, recurrían aos espacios públicos. Os espacios públicos por dúas funcionalidades operativas. Unha, porque había un consenso en utilizar ese espacio para ubicar os canastros, que eran de utilidade, e despois aí, na maior parte desas ubicacións, situábanse as eiras, que tamén eran utilizadas para levar a cabo a malla de gran. A importancia destas construcións en todo o norte da península levou o Ministerio a recoñecelas como patrimonio cultural inmaterial, unha medida coa que buscan protexer non só os hórreos, senón todo o coñecemento e a memoria ligada a eles. Estos xa están protegidos, de feito todos os canastros que teñen máis de 100 anos non se poden mover do sitio. Entón, o que fai falta é que esas medidas de protección veñan acompañadas tamén de axudas. Recursos económicos para conservar un patrimonio que deixou de funcionar como graneiro. É identidade nosa, por decirlo de unha maneira, son as nosas raíces. Entonces, bueno, temos que estar orgullosos todos deso. Para converterse en todo un símbolo da nosa identidade.